O que está a acontecer no Irán ou no Líbano ou o que continúa a pasar na Palestina non é un conflito afastado, é unha traxedia humana que nos interpela de maneira directa. Falamos de persoas ás que se destruen as súas casas, ás que se lles arrasa literalmente a vida, ás que se lles rouba o futuro nunha guerra que non elixiron. Por iso, o Bloque Nacionalista Galego levará ao vindeiro pleno municipal unha moción en favor da paz contra o militarismo e para frear as consecuencias da guerra. E queremos dicilo con claridade, non estamos ante unha cuestión abstracta. Estamos a falar de defendermos a vida, os dereitos humanos e a soberanía dos povos. Os datos son demoledores, máis de 62.000 vivendas destruídas no Irán, 800.000 persoas refuxiadas no Líbano, das que unha de cada tres son crianzas, e máis de 72.000 mortes en Gaza nun xenocidio que non cesa mentre se consolida a ocupación e o réxime de apartheid imposto por Israel. Pero non son cifras, son persoas sufrindo, son familias esgazadas, son xeracións enteiras as que se lles pretende furtar toda esperanza. Desde o BNG condenamos con firmeza a agresión militar contra o Irán, pero sabemos que esta non é unha guerra illada. Forma parte dunha lóxica de guerra permanente, dunha carreira armamentista e militarista que só beneficia a industria da guerra e os intereses dun imperialismo que só busca controlar recursos, impor os seus intereses xeopolíticos e desprezar a vontade dos povos. E esa lóxica tamén ten consecuencias aquí. A escalada bélica está a encarecer a vida, a subir os prezos e a golpear, máis unha vez, as clases populares e traballadoras e ao noso tecido productivo. A factura da guerra págana sempre as de abaixo. Por iso, con esta moción, desde o BNG, queremos que o Concello de Vigo se posicione con claridade en defensa da paz, do diálogo e do dereito dos povos a viviren en liberdade. E tamén propoñemos medidas concretas instando ao Goberno español a actuar de verdade para conter a inflación, protexer as familias, apoiar os sectores productivos e garantir os servizos públicos. E exixindo a Xunta do Partido Popular que deixe de estar ausente e defenda a maioría social do noso país. Neste contexto resulta absolutamente incoherente, tal e como vimos denunciando, que Vigo vai a acoller un desfile militar o vindeiro 30 de maio. Non se pode falar de paz e ao mesmo tempo encher as rúas de armas. Non se pode dicir non á guerra mentre se promove a propaganda militarista con cartos públicos. Vigo é unha cidade comprometida coa paz. E a paz non se construe con desfiles, construese con xustiza social, con cooperación e con respecto aos povos. Por isto, nesta moción, o BNG, reclamamos que o Concello rexeite ese desfile e non colabore nin directa nin indirectamente na súa organización. Porque a paz non se defende con palabras baleiras, senón con decisións firmes e coherentes, o Concello de Vigo ten que poñerse con feitos no lado correcto da historia.